Vamos xogar ao precio xusto, non? Vamos xogar ao precio xusto. Venancio, por favor. Vamos xogar ao precio. ¡Aplauso para Venancio! Que sí? Porque tens de manía desde que che dixo o de Óscar... Non lle podemos aplaudir a calquer tonto que entre aquí. Desde que dixo o de Óscar Casas, desde esa... Venancio, desde que meteu a pata hai uns meses, sigue traballando no programa, pero sin cobrar. Eso está moi ben. Venga, un aplauso grande para Venancio. Vale. Como sempre, público de plató, imos xogar ao precio xusto. Vostedes poden xogar na casa tamén. Que pasa? Que o público de plató, a persoa que adiviñe o precio xusto do que hai aquí, leva para a casa. Está seguro? A última vez levou uno. Está seguro? Que foi a última vez? A última vez foi a pota. Unha pota do caldo de 140 euros. Está seguro? E a cabrona dixo que iba a vir un día con callos ou caldo. E tururú. Sí, sí. Oye, tururú. Con todos os respetos, con mellor salud daqui, coño, non coche, non sabemos estar. Vale. Público de plató. Xogan vostedes na casa tamén, pero atención. Eu xe non vin a... Pois por eso che digo. Hai que adiviñar o precio xusto desta chaqueta. O produto que traemos hoxe é roubado. Si, Robertiño, coámonos no teu armario e collemos unha das túas chaquetas favoritas. Unha prenda estilosa, con moita historia enriba e que saiu de festa case tanto como a mochila de Pocholo. Se queres levar a chaqueta de Roberto para a túa casa, só terás que dicirnos cal é o seu prezo xusto. No, pero é unha como a miña. No, como a túa non. É a túa. No. Non é como a túa, no. De feito, mira. É a chaqueta de Roberto. Non é como a túa, no. Pero é unha igual. No, é a túa. É a túa. Aí a tes. A única chaqueta que lle teño cariño. Pois... Que a túa casa vai moita xente e colle cousas e traéndonas e todo. Pero eu non sei canto costa. Pero sabémoslo nós, tranquilo. Non, quer dizer, non sei canto costa porque comprei na Instagram. Compraste no Instagram? Comprei na Instagram. Tú tamén compras en calquer lado. Porque a mí iso come os ollos. Eu vou pasando e vexo chaqueta, bomba. Pero é miña, de verdade. É a túa. É a túa chaqueta. Sí que é, Home, sí, Bueno, pois, atención. Hoxe non levará a chaqueta o que adiviñe. Veña, vale. Que non, que a leva. Veña, sin problema, sí, sin problema. É que esta teño de cariño, además, non? Tú sábelo, Esta poñía de novo, Sí. Cando iba por aí que era el capitán Pescanovias. Bailas non. Pescanovias. Marisqueo a pie. Ostras. Podo mirar o precio? Tú sábelo? Sí, eu sei. É que eu teño que sabelo, porque eu... Claro, deberías. Epa. Non é cara, é moi boa chaqueta, Vale, deixame o micrófono para ir a polio, non? Precio xusto da chaqueta. Párate aí, onde vas? Onde vas? Canto dis? 85. Toca o género aí, toca. Toca o género, é bon género. 85? Non vale 85. 148, dixo, non ten nin idea, e berrou desde ali. 148. 100 euros. Está firmado. Oh! Iso val máis. Traime un rotulador, un rotulador impertérrito, impermanente. Oh, ese é bueno, Veña, va. Entonces, canto valdría firmada? Vamos a ver. Como? A mancha que ten aquí. Ten unha mancha? Ai. Onde? Ostras!
Baixamos. No, non é mancha, No, é mancha. No, aquí esta. Eu creo que non é mancha, Baixamos de precio. Pero fomos ali a un señor de 92 e eu unha de 150 anos aquí e fomos a un de 92. Pero... Pode ser seu fillo. Eu quixenos xuntar, pero... Eu teño 18. Cantos tes? 18. Pois estar moi ben. Verdad? Como te chamas? Carmen, Carmen. De onde eres, Carmen? son de Mondariz. Da agua do balneario. Dun balneario moi sonado. Por eso estás tan ben. Hombre, non vou estar ben eu. Pero xa vas pa 90, A sus homens. 80... Eu digo a usted o meu nome. A edad? A miña edad, digo-lhe no precio xusto. Fixe 66 anos, o día 5, 86 anos, o día 5 de febreiro. E celebraron o meu cumpleaños, que non o celebraste. Onde lle celebraste? Non me acordo onde fomos. Fernando sabe. Que me le... Mira a ilusión que lle fixo. Celebraron o cumpleaños, nin se acordan de cantos anos ten, nin cando foi o cumpleaños. Sei que compramos... Como? No, foi cando nos regalaron os chorizos alá arriba. Pero quen é ese daí, hijo? Pero quen é ali? Pero usted quen é? Quen é? Pero o teu fillo está ali e tú aquí. Porque miña nai non podía subir tanto. Pero é o teu neto. É meu neto que foi o que me dixo a min. Vale. Abuela, mira, mamá. Esa non é tua nai, sei que me molas. É máis nova que ti, pero está peor que ti. Está... Que miña. Eu xa estuve con ela. A ela sí que lle deberon dar o chupito. Sí. Xa estuve con ela, Sí, vos. tú eches con ela. Xa estuvemos na posta. Estuvestes fora e presentastes vos. Xa sei, xa me está contando que estiveron xuntos fora, sí. E a pregunta é, haberá unha segunda cita? Canto vale a chaqueta? Canto vale a chaqueta? A chaqueta é boa, Canto vale a chaqueta? O sea, é boa, non é boa, pero... É mellor usted que é chaqueta. Eu, bueno, eu xa fui A mellor. chaqueta vende na nu. Eu, a verdad... Entón, eu a chaqueta non a miraría todos os días. Pero non che gusta? A mí gusta máis usted. No, a ver, hai que reconocer que eu son un home moi traballador. Pero mire que eu sou máis guapa que usted, Sí, Mira como que eu guapa, sou. sí. Ah, Pasa no. que eu son... Vou máis rápido, sabes? Sí, aparte eu sou moi traballador, sabes? Son unha persona de misa. Eso tamén vale Ai, a mí moito. tamén me gusta moito A a mí misa. moito. E a mí non jura que a linda me gusta Sí, máis. justa chocura. Gústame porque me dice que me teño que confesar todas as semanas. E falta che facerá, polo que estou vendo. A ver, canto lle botas tú? Canto calculas? Eu que sei, ao mellor eu que sei. 30 euros igual os custo. 30? Sí. Tú calculas en 30? A mí gustame a tú é boa, Bonísimo. É moderno ou é das vellas? Non. É nova? Home, eu toda a cousa que poño é cando está... Pero esta chaqueta é moi chula, E non é de Stradivarius, Eu ainda sou máis chula que a chaqueta. Onde a comprache? Eu? Mentira que a comprei no Corte Nun Inglés. comercio mondariz, Comprei no... nun comercio mondariz. Un que se llama o Gypsy. Exactamente, ese é. Moi ben. Pero ele deixoume quedar mal. Canto che valeu? Canto valeu eso? Nada, 10 euros. Por aí. Ai, Dios mío. No, pero é boa, Custou moito máis, ainda estou no saúde que... Vale, Ainda é mellor o que vai dentro dela. tú dixeche, canto dixeche esta? 40? Sí. 40. Vale máis, Vale máis de 40. Sí, vale máis de 40. Máis de 40. 160 vale menos de 160.
120. 120 vale menos de 120. 85 vale menos de 85. 60. Deixame o rotulador porque vou a firmar, isto xa vai subir un pouco de precio, non? E onde afirmo? Por dentro. Pero é mellor que ella firme xa o que a leve, por exemplo, para María Jesús, DNI, tal, dirección e botar de firme. Vale, venga. Vale. Canto vale a chaqueta? 67 euros. Vale menos de 67, vale menos de 60. Canto? 55, vale menos de 55. 50 vale menos de 50. 34 vale más de 34. Cuidado. ¿Canto? 40,95. Vale más de 40,95. ¿Canto? 42. Vale más de 42. 43. 43, pero tú para qué quieres la chaqueta si no vas a poner. Se afirma vale menos. No. Vale más de 43. Ostras, no. É que me asustei, ponte de pé. Había moita xente que non vía, moito tempo que non vía alguén ca chaqueta así, por encima. ¡Guau! Eso mola moitísimo, levar a chaqueta así. Sí. E sabes a xente que a levaba cando iba ás festas, que a levaba así? O que iba a pasar un vermú que iba así con ela? Como te chamas? José Carlos. Canto dixete que vale a chaqueta? 48. Uf, tú ville cerca, non, mo? A que tapo o micro ca chaqueta. Atención, porque o precio de toda a chaqueta son 48 euros! Ven para acá. Que chaqueta leva o cabrón? No. E cuidado, e vai ser a túa talla, No, xa verás, porque a min quedame un pouco grande. Porque eu vin a menos con tantos problemas, tanta hostia. No, pero con este corpo adátame ben. É a talla, Uau! Juan, está guai ou non? Que é muller? No, pero sube, joder. Espera. Ah, bueno. Ostras, pero que espectacular. A ver, dá a volta. Fuá! ¡Ay! ¡Sí, señor! Espera aí. Oye, micrófono. ¿Cómo te chamas? Yo, Eru. ¿Cómo estás? Guapísimo. Está guapísimo. Qué hombre. Tú, Sí. esa mierda de chaquetas que lle compras. Compra unha destas. Tengo que preguntarte dónde la compraste para ir por allí. Pero está guapo ou non está guapo? Chulísimo. O domingo a misa con ela, O domingo a misa con ela, Voy a firmar, ¿Para que empoño? ¿Vas a dar a alguén ou vas a quedar con ela? Dime a verdad. Claro, porque non é o mismo, Ah, no, ademais é a primeira vez que viña a Robe. Mira, Sí. tú, claro. Tú Por me podes invitar. A cremallera... Sí, pero non. A cremallera non vai durar moito, Poñenche para ti, sí. Sí, Como te chamas? José Carlos. A ver, ponte para aquí, que vamos a poñer aquí. No peto, non? Aquí. Pero José Carlos é moi largo. Pois con Carlos. Vou poñer José. Pois con José. No, Carlos. Vai Para. por Carlos. Carlos. Quitou chanos de encima, Carlos, a chaqueta. Xa, verdad que sí, Ahora que me veño o pelo. Vou poñer de... Eso hai que ir a RV. outro país xa. Ah, bueno. Isto sábese que é da verdad. Vale?